Xa están nas súas casas os 21 mozos galegos que chegaron onte a tarde ao Porto de Valencia. Os 5 que deron positivo nas probas de detección de COVID viaxaron en ambulancia. O resto viñeron en autobús. A primeira parada foi en Arteixo, de onde eran 7 dos mozos. O resto viaxaron ata Vimianzo. Chegaron cansos, pero agradecidos polo esforzo que supuxo traelos de volta. Nos ayudaron a vir, ganas de ir para casa. Gracias. Los estudiantes han venido muy tranquilos, han estado, vamos, han venido durmiendo y tal, pero vamos, se veía que estaban cansados. Boas tardes, de seguido estaremos en Vimianzo en este día en que os contagios volven subir en Galicia e xa van 9 xornadas seguidas de incremento. Dende onte notificaron 271 contagios novos. Mónica. Si estamos de novo no limiar dos 2.000 casos activos cun incremento de número de contagios que non viamos dende o pasado 25 de febreiro, preocupa especialmente o incremento da incidencia na faixa de idade de entre os 12 e 19 anos. E o goberno galego vai ter tolerancia cero cos botellóns. Vanse reforzar os controis coa axuda das policías das 7 grandes cidades e da Federación Galega de Municipios e Provincias. Esta mañá houbo unha reunión telemática para acordar como será ese incremento da vixilancia. E que esta é a primeira fin de semana co ocio nocturno aberto, agárdanse máis persoas na rúa e as autoridades queren extremar os controis para que se cumpran as medidas sanitarias contra a COVID. A meta, Mónica, é impedir que a COVID se expanda. Efectivamente, aumento da vixilancia policial nos espazos públicos, como por exemplo nesta praza de Vigo, onde se producen importantes aglomeracións nocturnas, tamén especialmente nas zonas turísticas que durante o verán aumentan a súa poboación. As forzas de seguridade velarán polo cumplimento das medidas sanitarias e impedirán que se celebren os botellóns. Este reforzo dos controis comezará esta fin de semana, coincidindo coa apertura do ocio nocturno. Vemos o que se produciu en Baleares, eso non queremos que se produza en Galicia e todos estivemos de acordo en que isto vai ser o seto dun especial control esta fin de semana con independencia das condicións meteorolóxicas. Hai zonas en que se prohíbe a apertura dos locais de ocio nocturno pola alta incidencia e as autoridades temen que haxa traslados de xente dali a outros puntos para gozar da troula. Así que en zonas como a Os Salnés vai haber controis. Demetrio. No caso de Pontevedra, varios concellos desa contorna onde os locais de ocio nocturno non poden abrir. Por iso preocupa que os mozos deses concellos se desplacen a lugares como este, de San Xenxo, onde sí poden abrir os locais de ocio nocturno e temen que se produzan aglomeracións fora dos establecementos o que aumenta o risco de contagio. Xa anunciaron, incrementarán os controis policial para velar polo cumprimento da normativa. En esta primeira fin de semana de xullo tamén comeza a gran operación saída de tráfico en toda España. Imos ata a Coruña a ver como está a circulación a esta hora. Carmen. Pois estas horas o tráfico comeza a ser xa moi intenso nesta principal vía de acceso hacia a Coruña, que é a avenida de Alfonso Molina. Ata o vindeiro domingo está previsto que se desplacen polas estradas galegas uns 400.000 vehículos, unha operación saída que ademais ven marcada pola chuvia, polo que desde a Dirección Xeral de Tráfico insisten en pedir precaución ao volante. E hoxe coñecimos as cifras do paro que baixa en Galicia e tamén no conxunto de España. O pasado mes de xuño saíron das listaxes de desemprego case 7.600 galegos e un descenso do 4,6%, case dúas décimas porcentuais máis que a media do Estado. En España hai case 167.000 parados menos ca o mes anterior. Con todo, aínda hai 448.000 persoas que están en ERTE. Ontre, o ministro de Seguridade Social anunciaba un recorte nas pensións pros españoles nacidos entre os anos 50 e os 70. Hoxe, tralo rebumbio, o ministro matizou as súas palabras. Di que era unha reflexión en voz alta e que o goberno aínda busca un mecanismo para soster o sistema de pensións. Tengo que reconocer que ayer no tuve mejor día y probablemente no transmití adecuadamente esa certidumbre. E tamén lles contaremos a fin das falcatruadas de 3 veciños da Merca e de Ourense. Asaltaban estacións de servizo durante a noite, pero tamén roubaban en tendas de alimentación. Así actuaban no sur de Lugo, disfrazados, con máscaras de payasos e rompendo portas e caixas registradoras con machadas. Xa están detidos.
E as letras galegas xa teñen o seu vindeiro homenaxeado. 2021 será o ano de Florencio Delgado Gurriarán. O escritor ourensán, nacido en 1903 en Vila Martín de Valdeorras, foi poeta, articulista, editor literario e traductor. Exiliado en México no 1939, o seu labor constitúe un dos capítulos máis destacados das letras galegas na diáspora. A Real Academia Galega quere renderlle tamén homenaxe ao labor cultural desenvolvido polo exilio galego en México. En o tempo xa notamos cambios, perdemos a influencia do anticiclón e pasamos o dominio das frontes. Os ceos preséntanse murchos con nubes e con chubascos agora pola tarde. As temperaturas son máis frescas.